Buenos días. Como presidente de Nueva Economía Forum, tengo el placer de darles de nuevo la bienvenida a la Tribuna Galicia del Forum Europa que organizamos con la colaboración de Itinere y de su filial gallega Audasa. Hoy tenemos la especial satisfacción de recibir como ponente por segunda vez desde que se inauguró aquí en Santiago esta tribuna a don José Manuel Baltar, presidente de la Diputación de Ourense y presidente también del Partido Popular de esa provincia. Tenemos también el gran honor de que haya aceptado presentarle el presidente de la Xunta de Galicia y presidente del Partido Popular de Galicia, señor Núñez Feijóo. La tribuna es suya. Bos días a todos, autoridades, delegado do Goberno, alcalde de Santiago e presidente do Parlamento, conselleiros, deputados, señoras e señores, querido José Manuel Baltar. Quizáis unha das conclusións máis importantes do recente cumio G8 exprésase nesta frase pronunciada polo presidente Obama. Se hai problemas en Madrid, hainos tamén en Milwaukee. Dunha maneira máis modesta, nós poderíamos afirmar aquí que se hai problemas en Vigo, hainos tamén en Ourense ou en Lugo, e que se produce un importante investimento en Ferrol, o seu efecto síntese en A Coruña ou en Pontevedra. Ou se sube o Dépor e o Celta e o Ourense e pode subir o Lugo e o Alondras, sin dúbida, todos os galegos nos sentimos moi satisfeitos. Así como existe un mundo global que vencella a dúas cidades situadas a 7.000 kilómetros de distancia, hai unha Galicia global na que as súas partes están interrelacionadas. O protagonista do acto de hoxe comprende esa idea na acción política. Sen esquecer, en modo algún, a relación humana, cultiva a virtual, practica asiduamente as vantaxes das novas tecnoloxías. A rede propicia que o mundo sexa máis pequeno e posibilita un país como Galicia poda facerse máis grande. Todas as partes desta terra están conectadas por intereses comuns que, a súa vez, comparten nexos con outros territorios máis amplos. A nosa forza non depende dunha actitude defensiva, senón dunha actitude expansiva. Ocupar o noso espazo no concerto internacional implica saír fora ofrecendo o noso valor engadido e abrir as nosas portas de par en par a todo aquel que se achegue con iniciativas. O recente acordo coa compañía Pemex non soamente é un fito importante pola inversión cuantiosa que pode supoñer, senón, sobre todo, porque significa que Galicia merece confianza. Unha multinacional afeita a coñecer os lugares máis diversos do mundo se fixa na nosa terra. Faino porque ve en nós, na nosa xente, nos nosos traballadores e técnicos, nas nosas institucións, unha base firme na que poder asentar un proxecto de futuro. Nesa visión positiva do que é a Galicia de hoxe, ten moito que ver a cohesión institucional. Neste recorrente debate sobre o destino de organismos que forman parte da nosa paisaxe administrativa, contrapoño a idea de cooperación a drástica tese da autarquía administrativa. Porque penso que complexidade non é sinónimo de ineficiencia. Un Estado complexo como o noso pode funcionar axeitadamente se cada chanzo cumpre co seu deber e se cada rexedor se sinte intérprete do interese xeral. O plan de racionalización da Deputación de Ourense, presentado hai escasos días por José Manuel Baltar, é unha mostra diso. Conscientes como somos todos os que estamos aquí de que no momento actual o interese xeral exixe racionalización, exixe rigor por parte de todas as administracións públicas. Non gastar máis do que se ten e pagar o que se debe. Hai xa 3 anos que dende a Xunta de Galicia optamos por iniciativa propia, por este camiño o que agora están encarriladas outras administracións autonómicas, as locais de toda España e o propio Goberno do Estado.
Hoxe España se laia de non ter sido eficiente anos atrás e Galicia, pouco a pouco, comeza a recoller os froitos de si terse esforzado en recorrer este camiño. Estou convencido de que despois deste cambio de actitude por parte das administracións, os cidadáns deste país poderán comprobar que, pese ás renuncias que supón, terá merecido a pena porque as consecuencias serán ben diferentes ás que agora se padece. Nun momento de dificultades como este, no que tantos cidadáns padecen a desesperanza desta crise, é comprensible que se cheguen a cuestionar os sistemas que nos temos dado, desde o autonómico, o local, pasando polo papel das deputacións. Con este modelo, non obstante, nos demos as mellores cotas de progreso e benestar. Fixémolo porque soubemos adaptar a circunstancia daquel momento. Hoxe toca volver a facelo. E isto pasa pola eficiencia, polo rigor, pola racionalización e tamén pola cooperación entre as administracións públicas. O contrario, a facelo non é condenar a unha administración a un maior cuestionamento ou a un determinado goberno a unha perda de apoios. É condenar a un concello, a un territorio e os seus cidadáns a unha situación máis precaria. Por iso creo que é preciso que por parte de todos os grupos que forman as corporacións locais, sexan do goberno ou da oposición, responsabilidade e xenerosidade para que os concellos poidan encamiñarse nesa dirección da eficiencia necesaria. Eficiencia no ámbito local no que as diputacións xogan un papel fundamental. Non só no propio ordenamento da súa estructura, senón tamén como xeradores de eficiencias no ámbito dos concellos. Unha deputación xestionada axeitadamente pode non só aforrar, senón facilitar e provocar aforros, promovendo servizos compartidos entre os concellos. No mesmo xeito que as deputacións colaboran en chegar a eses investimentos aos que os concellos non poden chegar, hai eficiencias ás que, sen as deputacións, os concellos tampouco poderían chegar. A deputación é un concello de concellos, un punto de encontro capaz de mancomunar solucións que, de outro xeito, serían moito máis difíciles e moito máis custosas. Así, nos plantexamos o papel das deputacións e así o entenden dirixentes de diferentes ideoloxías, como o antigo presidente socialista da Diputación de Barcelona, Antonio Foguet, que aseguraba que a corporación garante o equilibrio territorial e a calidade dos servicios públicos dos municipios. A complexidade non é ineficiencia e a autonomía dos poderes locais e provinciais non está reñida coa cohesión. Ourense é unha peza esencial nese conxunto chamado Galicia. Sen o compoñente ourensá, Galicia sería máis pobre. Máis pobre no económico, máis pobre no cultural e máis pobre no social. Son ourensáns os principais intelectuais e empresarios galegos que derriban fronteiras para atopar novos horizontes. Di o músico Carlos Núñez que temos que facer do mundo a nosa casa. Os meus paisanos de Ourense hai tempo que o puxeron en práctica. José Manuel Baltar continúa esa tradición. Continúa esa tradición nesta nova etapa da Deputación de Ourense. Comprende, entende e practica o mundo que se construe de forma cooperativa. Ese mundo no que mesmo unha cidade máis aló do Atlántico e Ourense poden chegar a estar interrelacionados. Por iso, cada día falaremos máis da Galicia cooperativa, da fusión de forzas, da eficiencia, do rigor do público, da Galicia global, da Galicia única. Moitas grazas. Moi bons días, presidente da Xunta, presidenta do Parlamento, delegado do Goberno, alcalde de Compostela, membros do Executivo Autonómico, presidente da Deputación de Pontevedra, voceiro do Grupo Parlamentario Popular no Senado do Reino de España, presidente da FEGAMP, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, señoras e señores.
Moitas grazas aos organizadores por pensar en min novamente para protagonizar este encontro aquí, na capital de Galicia. Grazas sinceiras ao presidente da Xunta pola súa presentación e polo seu labor ao fronte do Goberno autonómico, que fai que hoxe, nun momento de extraordinaria dificultade, se nos mire en España como exemplo de solvencia non só económica, senón tamén política. Grazas, Alberto, polo teu traballo e polo teu compromiso. Grazas por vir a escoitarme. E como vou falar de política e da administración local e, consecuentemente, de prestar mellores servizos aos veciños, permítanme que inicie esta intervención cunha lembranza especial a un político ourensán, concelleiro na capital e gran coñecedor das inquedanzas dos cidadáns que nos deixou hai uns días. Un home que reunía os principais valores que eu considero debe acreditar un político: o traballo, a dedicación, a bonomía e a lealdade. Permítanme que recorde o amigo Odilo Masíz. Descanse en paz. Como dixen, é a segunda vez que comparezo neste foro. A primeira foi exactamente o 7 de maio de 2010, cando levaba 107 días como presidente do Partido Popular de Ourense, unha vez elixido pola militancia no 15º Congreso do Partido Popular, na miña formación, o Partido dos Ourensáns. Pasaron xa 2 anos de asumir aquela responsabilidade e quero agradecer o apoio e o traballo do meu equipo, do meu partido. Un partido que afrontou 2 eleccións moi importantes, 2 probas, e que acadou con nota todos os obxectivos fixados en cada súa convocatoria. Nas eleccións locais, obtendo máis maiorías absolutas e aumentando a que xa tiñamos na Deputación. Nas eleccións xerais, subindo representación. En ambos os 2 casos, incrementando a porcentaxe de apoio con respecto ás convocatorias anteriores e nas 2 ocasións, sendo a provincia de Galicia con mellor resultado para o Partido Popular. E non só liderando Galicia, senón aparecendo Ourense como a 7ª provincia de España en apoio porcentual ao PP. Un PP de Ourense moi dinámico, novo, cunha estructura tamén innovadora e, como sempre, comprometido coa nosa provincia. Quero sinalar tamén que, aínda tratándose da provincia de Galicia con menor poboación, de cada 3 novos afiliados ao PP en Galicia no último ano, un é ourensán. Cada día, ininterrumpidamente, durante os últimos 12 meses, prodúcense 2 novas afiliacións ao Partido Popular de Ourense. E non é froito da casualidade, é causal, non casual. A causa é a cercanía deste partido cos ourensáns. E falo de partido porque sin ese partido eu non estaría hoxe aquí falando diante de vostedes. Daquela dirixinme neste foro para falarles da necesaria autoidentificación dun político co seu pobo e coa súa cultura, do obrigado discurso político liberal e rexenerador, de humanizar a política, da incorporación de independentes ao mundo público para que exista maior comunicación entre a sociedade e a política, do ourensanismo e do galeguismo como visións perfectamente válidas e modernas, actualizando as formulacións da xeración 2. No discurso das persoas, pero tamén do discurso do territorio, da importancia do equilibrio territorial como aspiración de todos exercendo a solidariedade, do tesouro que é a nosa lingua e dese necesario pacto que integre e non afaste, sen utilizar esa riqueza endexamais como arma de confrontación política. Falaba deste século XXI da intelixencia tecnolóxica, unha intervención na que, por suposto, non esquecía o papel da emigración nin a importancia das deputacións. Literalmente dixen: proclamo a necesidade da existencia das deputacións ou, como se lles queira chamar, de gobernos provinciais, en definitiva. Evidentemente, faise necesaria tamén unha reformulación do seu papel que en ningún caso debe prescindir da súa función primordial de apoio aos pequenos concellos. Iso dixen. 2 anos máis tarde sigo creendo en todo aquilo que defendín e hoxe veño, 117 días despois de asumir a gran responsabilidade de presidir o Goberno provincial de Ourense, a falarlles do papel protagonista que están chamados a desenvolver as deputacións. Manteño as miñas opinións, aínda que o escenario económico, social e político mudou profundamente nestes 2 anos. Estamos nun momento máis que difícil que propicia que todo sexa revisable. En algunhas áreas, parafraseando a denominación daquela lei agraria, a 34/79, manifestamente mellorable. Toda a arquitectura xurídico-institucional do Estado leva tempo sometida, grazas á liberdade de expresión, a unha revisión generalizada nunha aposta que só debe perseguir un obxectivo: unha administración moderna, eficiente e que preste mellores servizos públicos cun único e potencial beneficiario:
a cidadanía. Un debate sobre o que se ten pronunciado xa no seu discurso de investidura o 19 de decembre de 2011 Mariano Rajoy, que non esquezamos tamén foi presidente dunha deputación provincial, e que pronunciou unha frase que resume como ningunha o obxectivo fundamental nesta asignatura pendente da reorganización administrativa. Unha administración, unha competencia. Unha filosofía que formou parte tamén da súa campaña electoral e unha premisa que está a poñer en marcha o seu goberno dentro das reformas do sector público para primar a austeridade, lograr maior eficiencia e evitar duplicidades. É o momento da acción, da reforma, sendo conscientes de que toda reforma supón o fracaso da anterior. E como dicía Chesterton, non podes facer unha revolución para ter a democracia. Debes ter a democracia para facer unha revolución. E esa revolución necesaria é replantexar moitas cousas, redimensionar accións, descartar camiños vellos para trazar novas direccións. En definitiva, evoluir. Non se trata de recortar por recortar. Trátase de recortar dun sitio para dedicar eses recursos a outras cuestións máis prioritarias. Lamentablemente, hoxe en día, sobre todo, paliar o déficit e o endebedamento. Como acostumo a dicir, estamos na etapa de priorizar as prioridades. Entremos, pois, na análise da ordenación territorial do Estado e cunha realidade constitucionalmente recoñecida, a provincia. Dice o artigo 137 da nosa Constitución que o Estado se organiza territorialmente en municipios, en provincias e nas comunidades autónomas que se constitúan. E sinala que todas estas entidades gozan de autonomía para a xestión dos seus respectivos intereses. Temos entón que a provincia ten autonomía para xestionar os seus intereses. Unha Constitución que no seu artigo 141 precisa que a provincia é unha entidade local con personalidade xurídica propia, determinada pola agrupación de municipios e división territorial para o cumprimento das actividades do Estado. No seu punto segundo, dice que o goberno e a administración autónoma das provincias estarán encomendados a deputacións ou outras corporacións de carácter representativo. Non existe dúbida algunha. A Constitución outorga carta de legitimidade ás provincias e ás deputacións, corporacións que, lembremos aquí, son fillas do liberalismo. A celebrada Constitución de Cádiz de 1812, celebramos este ano o seu bicentenario, creaba as deputacións no seu artigo 325 para promover a prosperidade da provincia. Estamos, pois, ante unha institución constitucional que, como todas, debe reformular o seu papel, aberta aos cambios e cun rol protagonista que desenrolar. Aproveito para invitalos á xornada que sobre o papel das deputacións e o seu futuro organiza a Deputación de Ourense o vindeiro día 22 de xuño no Centro Cultural Marcos Valcárcel. Porque somos os primeiros en querer falar sobre futuro, ese escenario onde as deputacións deben xogar un rol contundente. Aproveitaremos para presentar en Galicia o libro verde dos gobernos locais intermedios, publicación da Fundación Democracia e Goberno Local, sen dúbida o think tank máis importante do municipalismo en España e do que forma parte a Deputación de Ourense xunto con outras 19 deputacións, consellos e cabildos insulares de España. Unha deputación, a de Ourense, que tamén asume un papel protagonista dentro da Federación Nacional de Asociacións e Municipios con centrais hidroeléctricas e embalses, unha entidade que agrupa gran número de concellos da provincia e máis de 850 entidades locais de España, erixindo a súa voz, en esta terra dos mil ríos, sabemos do que falamos, na defensa contundente dos nosos intereses neste sector. A reforma das deputacións de réxime común pasa ineludiblemente por tres elementos: a reforma do réxime electoral, a reforma das súas competencias e a reforma do financiamento. Os tres son fulcrais e os tres deben abordarse de xeito conxunto. Comenzo por dicir que a asignatura pendente dunha deputación é a cercanía. E por iso propoño a elección directa do presidente ou presidenta da deputación. Afirmo rotundamente que a deputación gañaría en legitimidade cidadán se deixara atrás o sistema de elección indirecta que determina a composición da corporación provincial e posteriormente a súa presidencia. Non só como presidente, senón na condición máis importante, que é a de cidadán,
Eu quero unha deputación, un goberno provincial máis cercano á cidadanía, máis directamente relacionada coas veciñas e os veciños, cos electores, en definitiva, cos destinatarios e beneficiarios dos servizos públicos. Neste intre, nas eleccións locais, só hai unha urna. O electorado vota aos concelleiros. Os concelleiros, por xuntas electorais de zona, elixen aos deputados e os deputados elixen ao presidente da institución. A campaña electoral municipal baséase en programas electorais municipais sen discurso provincial, cos partidos escondendo os candidatos a formar parte das deputacións e, por suposto, aos seus candidatos a presidente. A miña proposta para gañar en legitimidade democrática da institución é clara e determinante. Que nas eleccións locais exista tamén outra urna para elixir aos membros da Corporación Provincial, da Deputación. Unha urna na que o cidadán deposite a papeleta do partido que elixa. Unha papeleta que este encabezada polo nome do candidato a presidir a Deputación, acompañada doutros 24 nombres e cos suplentes correspondentes. Unha lista, unha candidatura dun partido que defenda os seus plantexamentos na campaña electoral. Que exista unha campaña electoral provincial que obrigue as forzas políticas a formular propostas de carácter provincial, programas electorais de goberno para a Deputación Provincial con candidatos claros a presidila, cos debates correspondentes e coa crítica e a defensa da xestión do goberno provincial. E para isto só precisamos unha urna máis para que as deputacións, a súa configuración, salga directamente da vontade manifestada polas cidadáns en forma da papeleta correspondente. Si temos discurso local, autonómico, nacional e europeo, temos que telo tamén discurso provincial. Porque as diputacións son as grandes ausentes nos programas e campañas electorais, provocando desafección da cidadanía e un descoñecemento do seu papel e da acción de goberno. Cando votamos nas eleccións municipais, votamos a un partido, a unha lista de concelleiros e a quen queremos que sexa o alcalde, a persona que encabeza esa candidatura. Cando votamos nas eleccións autonómicas, tamén votamos unha lista dun partido cun candidato coñecido á presidencia do goberno autonómico. E o mesmo cando falamos de eleccións xerais. Por iso creo que estaríamos ante un avance determinante na visualización e potenciación das deputacións, a relación directa entre o voto e o destinatario do mesmo. Son consciente de que artellar esta fórmula, que só precisa, repito, doutra urna máis en cada mesa electoral, como xa hai dúas cando estamos votando nas eleccións xerais, significa tamén poñer deberes aos partidos políticos, organizacións que deben previamente acordar esa candidatura para o goberno provincial. Trátase simplemente de xogar coas cartas boca arriba. O actual sistema de elección indirecta é o auténtico talón de Aquiles da institución. Unha anomalía con respecto ao resto de gobernos territoriais, non xa a escala nacional, senón incluso a escala europea. En efecto, as asembleas representativas do resto de gobernos locais intermedios que existen en España, as xuntas xerais das deputacións forais vascas, os cabildos insulares canarios e os consellos insulares do arquipélago balear xa son de elección directa, como tamén o son no caso dos entes locais intermedios europeos, o Landkreis alemán, o Consello Provincial italiano ou as provincias belgas. Ata tal punto é así que cando o Reino de España suscribeu a Carta Europea de Autonomía Local, houbo de formular unha reserva ao respecto da exixencia de que os órganos de goberno das entidades locais fosen elixidos por sufraxio universal directo para salvagardar o peculiar réxime das nosas deputacións. Entendo, pois, que a reforma das deputacións pasa por convertilas en asembleas de elección directa, utilizando como circunscripción electoral a provincia, como xa se utiliza nas eleccións autonómicas e nacionais. Non é de recibo que a provincia, isto é, seus cidadáns, constituídos como corpo electoral, non poidan elixir directamente os seus representantes como si fan noutras convocatorias. Falemos agora da reforma competencial. E coido que as deputacións teñen xenéricamente dúas grandes funcións. Por unha banda, o apoio aos concellos e pola outra, a defensa da provincia. Por iso tamén son quen de diferenciar a administración provincial do goberno provincial. A administración provincial desenvolvería esa función de apoio aos concellos e o goberno provincial a da defensa dos intereses da provincia. Porque a provincia non é unha abstracción. A provincia é real,
está conformada como tal, síntese, lévase dentro. Números sí, mais tamén emocións e sensacións, cabeza e corazón. E é que a Deputación conta cunha asistencia integral aos concellos. Ningún asunto municipal non sea alleo. A Diputación ten que dar resposta ante calqueira petición municipal. Defendo entón que as novas deputacións tamén deben contar cunha reforma que aborde o aspecto relativo ás competencias provinciais. E o digo en dous sentidos. En primeiro lugar, debe adoptarse un sistema de lista pechada de competencias. Esta primeira medida é necesaria, non só para as deputacións, senón para todas as administracións públicas, incluídas a Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas. Non pode ser que as administracións públicas poidan adicarse a calqueira actividade amparándose en títulos competenciais xenéricos e omnicomprensivos. Neste tempo económico, os parlamentos que deciden canto diñeiro debe aportar o contribuinte para pagar o custe das administracións públicas deben ser os que decidan que cesta de servizos públicos queremos e correlativamente canto estamos dispostos a pagar por eses servizos. A actual existencia das mal chamadas competencias ou servizos impropios, que en puridade son unha contradicción nos términos, constitúe unha aberración democrática e fiscal coa que hai que rematar. En segundo lugar, esa lista pechada de competencias provinciais debe abarcar dous ámbitos. Dunha banda, unha competencia xenérica de cooperación e asistencia aos concellos, que debe incluir, ademais, un listado de prestacións asistenciais mínimas e obrigatorias para todas as deputacións configuradas como auténticos dereitos subxectivos dos concellos. A asistencia e cooperación aos concellos non pode quedar ao albur do capricho político de cada corporación. Sen perxuízo da autonomía provincial, debe existir un mínimo común denominador que asegure a igualdade de trato dos cidadáns en todo o territorio. Pero, por outra banda, as deputacións non poden limitarse a ser meros gobernos asistenciais dos concellos. As provincias existen, os intereses provinciais existen e, polo tanto, deben existir competencias provinciais propias e sustantivas. E ditas competencias deben abarcar a totalidade dos servizos de interese local que, por razón das súas características, non poidan ser asumidos polos pequenos concellos rurais. Servizos que pasarían a ser supramunicipais propios das deputacións sen perxuízo de recoñecer aos concellos o dereito a unha participación cualificada na toma de decisións. Estou pensando en servizos como a recollida de residuos, os servizos do ciclo hidráulico, os servizos sociais, a xestión e disciplina urbanística, o transporte escolar ou os servizos de carácter medioambiental na súa acepción máis ampla, incluindo a potestade normativa sobre ditos servizos e as competencias de policía administrativa e tamén as de fomento. A outra reforma necesaria é a do financiamento das deputacións. A frase "unha administración, unha competencia", permítanme que a complete e que quede do seguinte xeito: unha administración, unha competencia, un financiamento. O Goberno de España xa anunciou que as deputacións terán un novo e reforzado papel no futuro de auténtico garante na prestación de servizos públicos de calidade no seu territorio. Nun marco de inevitable reorganización municipal, onde está a traballar un grupo creado no Ministerio de Facenda e Administracións Públicas nunha proposta de reforma do ámbito competencial da administración local a través da modificación da Lei de Bases de Réxime Local e, posteriormente, para garantir a súa financiación, modificarase a Lei de Facendas Locais. En este campo de xogo democrático institucional, as deputacións deben adoptar ese novo papel, o de garantir, de conformidade co principio de subsidiariedade, o efectivo cumprimento das competencias municipais. Un rol máis potente, con máis músculo técnico e financeiro, que garanta esa prestación exclusiva de determinados servizos públicos neste novo entorno. Para acadar eses obxectivos, deben eliminarse as duplicidades e solapamento de competencias, revisando as entidades que non prestan servizo algún, sempre contando co establecemento de estándares mínimos de calidade dos servizos que prestan os municipios. Nos últimos meses, a situación das deputacións, e falo pola experiencia propia de Ourense, non recibiu boas novas no eido do impacto económico. Por primeira vez na historia, como consecuencia do Real Decreto 4/2012 de pago a proveedores de entidades locais,
aprobamos un plan de axuste que nos obriga a facer un esforzo extra orzamentario nos vindeiros 10 anos. Por si eso fora pouco, o Decreto Autonómico 99/102, que deriva da Lei de 2008 de Servizos Sociais, no seu artigo 31 establece que proporcionemos asistencia económica, técnica e xurídica aos concellos e agrupacións de concellos, especialmente os de menos de 20.000 habitantes, son 91 dos 92 da miña provincia, na implantación e xestión dos servizos sociais comunitarios municipais. E, ademais, por primeira vez na historia tamén, e é longa a historia das deputacións, os orzamentos do Estado non inclúen aportacións para o Plan de Obras Provincial, ese que garantía investimentos en todos os concellos da provincia. Xuntáronse todas esas circunstancias negativas que fixeron que axilizáramos a elaboración dun plano de xestión e estrategia operativa da Deputación, o Ourense 92, que presentei este pasado venres 1 de xuño. Un documento que reivindica o papel da Deputación como eixo vertebrador provincial, plantexa unha nova e máis operativa estrutura orgánica, sinala actuacións novidosas na liña da intermunicipalidade e vai acompañado dun cronograma de implantación deses proxectos. O guión de desenvolvemento do Goberno provincial nos vindeiros 3 anos. O Plan Ourense 92 ten por diante 34 meses para a súa execución, pois son os que faltan ata a convocatoria, 55 días antes da súa celebración, das vindeiras eleccións municipais que serán o 24 de maio de 2015. E desexo, como dixen antes, que tamén sexan eleccións provinciais. É un plan cunha palabra clave, a cooperación. Trátase dun plan de fusión de accións e servizos. Os destinatarios finais son os cidadáns, os ourensáns residentes e tamén os ausentes, os ourensáns da emigración, os 92 concellos e, en definitiva, a provincia. E facela mediante unha organización estruturada en 6 áreas ou eixes competenciais: Administración xeral, Economía, Benestar, Medio Ambiente, Infraestructuras e Cultura e Deporte. Con novidades como o primeiro Plan Provincial de Servizos Sociais, Ben Ourense, actuacións en materia de aforro e eficiencia enerxética, a creación do Observatorio Económico Provincial, un plan de axuda á internacionalización das nosas empresas, nunha estructura máis centrada nas súas competencias e máis delgada trala disolución de Urbaurense, a Sociedade Urbanística Provincial, ou a renuncia á xestión directa dos centros ecuestres. Un documento cun cumprimento contrastable, cun cronograma de implantación das 43 medidas modernizadoras da institución nos vindeiros 34 meses. Un documento que conta cunha comisión de seguimento da que forman parte todos os ourensáns. Para iso, para esa administración moderna con competencias claras, deben urxente contar tamén cun financiamento axustado a esa nova realidade. En congruencia coa reforma competencial que demando e para actualizar dunha vez por todas o principio de suficiencia financiera proclamado no artigo 142 da Constitución e ata data incumprido polas comunidades autónomas. Por un lado, en a medida en que algunhas actuais competencias municipais de pequenos concellos pasen ás deputacións, deberán transferirse os medios financeiros, máis en concreto os tributos locais correspondentes. E por outro lado, as deputacións deben participar nos tributos da súa comunidade autónoma. Non é de recibo que un cidadán de Ourense pague IRPF e IBE, que unha porcentaxe desa recadación vaya á Xunta de Galicia e nin un solo euro retorne á súa deputación, máxime cando a Administración autonómica descarga na deputación responsabilidades de competencia autonómica como a relativa aos asuntos sociais. E non estou inventando nada, só lembrando o que dice o artigo 142 da Constitución. As facendas locais deberán dispoñer dos medios suficientes para o desenvolvemento das funcións que a lei atribúe ás corporacións respectivas e nutriránse fundamentalmente de tributos propios e de participación nos do Estado e nos das comunidades autónomas. Nos 117 días que levo nesta nova responsabilidade, adiqueime a escoitar a alcaldes, representantes de colectivos sociais, económicos, sindicais, culturais, do ensino, escoitar e plantexar o Goberno do Estado, o Goberno autonómico, escoitar, plantexar e executar cambios a nivel interno e na proxección da institución. Unha deputación que renovou o seu regulamento orgánico, que databa de 1988,
Puxo en valor a Xunta de Portavoces como órgano de relación dos grupos políticos. Ideou o Consello de Dirección e o Consello de Áreas para ter un coñecemento fiel da realidade do funcionamento dos servizos e centros dependentes. Unha deputación cun novo portal web onde poden verse xa os plenos da corporación en directo, o primeiro ente provincial de España que o fixo. Unha web na que o presidente do Goberno provincial comprométese a respostar calquer consulta ou dúbida cidadán nun tempo máximo de 5 días. Falemos da fusión de facto, da intermunicipalidade. Entendo que o obxectivo fundamental de toda a administración pública é prestar un servizo público de calidade ao cidadán, independentemente de onde resida. Vela aí a funcionalidade das deputacións nun diseño territorial onde, por exemplo, en Ourense, repito, son 91 dos 92 concellos menores de 20.000 habitantes. Aí aparecen as deputacións para suplir o esforzo dos concellos que non contan coa capacidade de xestión mínima para desenrolar as súas competencias. En ese eido, actuando na que eu chamo fusión de facto de accións e servizos, é onde temos amosado un papel fulcral. Na Deputación de Ourense xestionamos a recollida selectiva de lixo de 74 concellos, a xestión integral do lixo en 46, a xestión da recadación dos tributos municipais en 48, actuacións de saneamento en 58 concellos e de cooperación no abastecemento en 57. E vimos de aprobar inicialmente, en colaboración coa Xunta, os estatutos do Consorcio da Auga de Valdeorras, un proxecto piloto en Galicia que integra 9 concellos e que persigue prestar un servizo intermunicipal de depuración de augas residuais. E seguimos e seguiremos facendo provincia mediante esa fusión de facto, ofrecéndolle ás entidades locais servizos como un inventario de estradas municipal ou un futuro plan de aforro enerxético dos concellos que soliciten. Ese é o camiño, distinguindo e respectando a realidade cultural, a identidade política e a historia dos concellos da súa capacidade para xestionar servizos públicos, recurrindo así á promoción da concertación para gañar en eficacia e en eficiencia. En definitiva, gañar en calidade. Trátase de buscar a racionalidade na prestación dos servizos, entendendo por racional que preste o servizo á administración máis capacitada para facelo. Teño claras algunhas preguntas e as súas respostas. Debe existir un goberno local intermedio que axude os pequenos concellos? Sí. Precisamos administracións con competencias definidas sin que se solapen? Sí. É a provincia un ente de base territorial recoñecido na Constitución? Sí. Conta a provincia cun ente que a goberne e administre autónomamente? Sí. En definitiva, o goberno e a administración provincial é necesaria e debe potenciarse. Señoras e señores, en España está pendente a segunda descentralización, coa finalidade de darlle máis pulo ás administracións locais por canto son as máis achegadas á cidadanía. Unha segunda descentralización que pasa pola reforma do financiamento local, un tema xa anunciado polo Goberno Nacional. Estamos ante o maior reto da administración local, a súa redefinición. Nun momento crítico como poucos na historia, onde quebrou a estrutura orzamentaria ao constatar que os ingresos son menores que os gastos. Estamos a falar dunha España, e Galicia non pode considerarse unha illa neste debuxo, onde o 85% dos concellos teñen menos de 5.000 habitantes. Esta redefinición necesaria, esa reordenación, é clave para falarmos de sostibilidade, de viabilidade. Unha reordenación que, por suposto, pasa polo máximo consenso, por pensar con rigor no futuro das institucións, porque existe unha necesidade imperiosa de cambio para eliminar estruturas redundantes. Unha reforma, unha reordenación que debe facerse pensando sempre nas persoas. Unha nova etapa na que albíscase un fortalecemento do papel das deputacións. Estas reflexións proceden da experiencia propia, pero tamén das conclusións de determinados documentos como as recomendacións do Tribunal de Contas ou do reciente informe da FEM. Reivindico competencias precisas, cuns estándares mínimos de calidade na prestación dos servizos. Plantexo reformas profundas e inevitables no ámbito local por convicción e por necesidade. A ninguén se lle escapa que co plan de pago a proveedores salvamos emprego e recuperamos confianza na administración pública. Unha situación na que houbo máis de 2.000 entidades que non presentaron o plan de axuste
e onde coñecimos datos que non son anécdotas nin invencións, como do Concello que calcula necesarios 7.058 anos para pagar a súa débeda. Casos dunha evidente irresponsabilidade do xestor local, pero tamén dunha grave irresponsabilidade de quen debeu velar para que isto non se producira. En definitiva, un auténtico fallo do sistema. Velaí que xulgo acertadas as iniciativas legislativas do Goberno, como a Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financeira, o proxecto de Lei de Transparencia e mesmo as medidas para a racionalización e modernización das administracións públicas. Señoras e señores, é un reto difícil, nunhas circunstancias adversas. Hai que atreverse. Valentía para xogar ás deputacións un papel reforzado, unha reforma para medrar, cun axioma importante. Non seremos o que fomos, seremos mellores. Unha redefinición do ámbito competencial que sirva para que confirmemos que non estamos para as institucións, estamos para os cidadáns. Os gobernos das provincias debemos gañar en eficacia, en eficiencia e reivindicar a nosa representatividade como institución democrática que representa os cidadáns. Queremos competencias con financiamento, e pretendemos que se diferencien nos entes locais o papel representativo que teñen todos do rol de titulares de servizos que depende da súa capacidade de xestión. Existe na Unión Europea unha tendencia generalizada a reforzar o papel dos gobernos locais intermedios. En España, a provincia tivo un papel decisivo no proceso de creación do Estado autonómico. A autonomía provincial está recoñecida constitucionalmente e non é de menor calidade que a prevista para os concellos, porque a provincia é unha institución política do Estado constitucional. En España, e por suposto en Galicia, o minifundismo municipal actual, unha media de 160 concellos por provincia, require un nivel de goberno local intermedio que garanta que a autonomía municipal sexa realmente efectiva. As deputacións deben reinventarse, innovar, modernizarse ou cambiar de paradigma. As deputacións, ollo, e o resto das administracións teñen que convertirse no espello institucional dos concellos e para iso urxe que dispoñan dun feixe de novas competencias. Non esquezamos que os gobernos locais intermedios en España, deputacións, consellos e cabildos insulares, representan unha parte moi pequena do gasto público local, concretamente o 13,5%. Nese escenario, a reforma do financiamento local debe atender á poboación, pero tamén a outras variables como a dispersión xeográfica ou a solidaridade interterritorial. A provincia responde a un modelo aceptado, e non só porque os partidos políticos teñen unha estrutura de base provincial, senón porque desperta un profundo sentimento de pertenza. A fundamentación básica da Deputación debe ser actuar como garante de que calquera habitante, independentemente do lugar onde viva, teña acceso a servizos de calidade. A Deputación está chamada nesta segunda década do século XXI a executar unha planificación supramunicipal liderando o sistema local. Moitos países europeos teñen administración de segundo nivel. En algúns deles, no marco de procesos regulatorios, adquiren cada vez maior protagonismo e significación, dende os departamentos franceses, belgas e holandeses, os CRAIs alemáns, os condados británicos, suecos, daneses e irlandeses, ata as asociacións municipais finlandesas. As deputacións deben contar cunha capacidade de dirección política provincial mediante o recoñecemento de competencias locais propias. Neste marco, no que reclamamos competencias propias, co financiamento correspondente, resulta obvio que temos tamén que cualificar as plantillas de empregados, profesionalizando a función directiva, centrándonos nos resultados e implantando a xestión por obxectivos. Unha obrigada racionalización e simplificación das estruturas administrativas. No momento actual, e será unha boa pedra inaugural do renovado sistema, debe practicarse máis que nunca a cooperación e a coordinación interadministrativa. Así, a coordinación das deputacións provinciais coa Administración autonómica e da Xunta de Galicia cos gobernos das provincias é unha mostra necesaria desta nova era. O protocolo que deben asinar ambas administracións, froito das conversas entre o presidente da Xunta e os das deputacións, reflicte unha disposición a esa urxente reorganización e concreción, pensando sempre nos intereses xerais que son os que nos debemos, concretados nos cidadáns e os servizos públicos de calidade aos que teñen dereito e os poderes públicos a obriga de prover. Todo nun marco de cooperación e coordinación, onde ninguén debe esquecer a sentenza do Tribunal Constitucional 27/87 do 27 de febreiro, na que advirte que as directrices que poidan impartir do Estado ou comunidades autónomas ás provincias
Non poden supor unha modalidade de control nin colocar as deputacións provinciais nunha posición de subordinación xerárquica ou cuasi xerárquica incompatible coa súa autonomía. Falamos de diputacións, falamos de administracións, falamos de cidadanía, estamos a falar de política. E gustaríame rematar falando de democracia. Non da imperante democracia de audiencias que todo domina, sino do que deien chamar democracia sustantiva, un concepto no que veño a chamar a atención sobre o necesario xiro da política para que no momento máis importante, que é o da votación, sexa máis preciso e importante o sufraxio. Que o cidadán decida non só que partido quere que o goberne, tamén como quere que o goberne. E para iso fai falta unha modificación da lei electoral, cun só obxectivo, que a política gañe en credibilidade porque os cidadáns comproben que o seu voto vale máis. Os puntos clave destas reflexións son os seguintes. Primeiro, que os cidadáns sexan chamados polos partidos indiscriminadamente para elaborar os programas electorais. Segundo, que o noso voto vaya máis xurguido ao resultado final da xestión política. Quero saber se meu partido non consigue maioría suficiente para gobernar, con quen pactaría e as exixencias e renuncias dese pacto e con quen non. Terceiro, antes de votar quero saber cal é a predisposición ao pacto das formacións políticas, cales son as propostas irrenunciables e os matices dunha hipotética negociación. Cuarto, antes de votar saber cal vai ser a estrutura do goberno que se forme. Quinto, antes de votar quero saber os nomes das persoas que terían as máis altas responsabilidades para estar preparados para gobernar dende o minuto seguinte ao da toma de posesión. E sexto, elección directa do alcalde, aquel máis votado polos cidadáns. Un perdedor non pode gobernar. Na política fan falta máis ventanas e menos portas, máis cristais e menos paredes. Que a democracia teña carácter sustantivo. Estamos en Galicia, estou en Ourense. Recollemos o exemplo e compromiso dos que antes loitaron pola autonomía que agora disfrutamos e aos que non debemos fallar. Para non estragar o conseguido, tamén fai falla un compromiso renovado coa terra. A ilusión dun pobo depende tamén da confianza que xeneren os seus gobernos, compostos polo propio pobo e que manifesta a súa vontade no espazo máis democrático que existe, a urna. Xestionar os recursos públicos nunha situación de crise é unha asignatura fundamental, nun mundo no que a demagoxia é o principal enemigo. Temos falado máis dunha vez de ourensanía, intentando definir este concepto como un sentimento, como unha resposta propia, como unha arela vivencial nun espazo xeográfico definido, o territorio da provincia de Ourense. A ourensanía non é abstracta, conta cuns protagonistas ao longo da historia, os ourensáns de Ourense e os nosos paisanos espallados polo mundo enteiro. Enténdase ben, o noso ourensanismo nada ten de provincialismo insolidario. O ourensanismo, pola contra, está na formación do galeguismo. En efecto, o que agora chamamos ourensanía foi a forza motriz que nos primeiros anos do século XX dinamizou o importante grupo intelectual da Comisión de Monumentos de Ourense, presidido por don Marcelo Macías. Un movimento, como nos indica Fernández Oxea, o noso benchosei, cuxo legado honra a Deputación, no seu libro Galicia no corazón, que non estaba somente composto por historiadores, por arqueólogos pescudadores das orixes, senón tamén por profesionais, abogados, médicos, xornalistas, xentes con ansia de saber, de estar ao día do que acontecía no mundo. Así, as xuntanzas daquel grupo de ourensáns, abertos a todo, nunca pechados a nada, tiñan lugar, sobre todo no verao, no Xardín do Posío, ao aire libre, onde comentaban as novedades de Madrid e Barcelona, pero tamén as de Bos Aires, Lisboa, París ou Londres. Tertulias interesantísimas que ían das innovacións modernistas de Rubén Darío á última novela de Pardo Bazán, da obra do poeta bengalí Rabindranath Tagore, descuberto a intelectualidade madrileña por Vicente Risco no Ateneo, ao exotismo do pensamento teosófico. Quero dicir con isto que o sentimento propio está na base do que sería, xa na década dos 20, a maior aportación ourensá ao galeguismo. O Grupo Nós, integrado, entre outros destacados ourensáns, por López Cuevillas, Risco e Otero Pedrallo. A revista Nós, publicación da que foi xerente Arturo Noguerol, canle modernizadora, ponte con Europa, América e o mundo, análise científico da cultura do noso, e tamén, como non, a xeración Nós, que parte do Grupo de Ourense para aglutinar o galeguismo daquel tempo. Recoñecer as leccións da historia, aparte de demostrar respecto e prudencia, constitúe unha inestimable axuda para escoller os mellores camiños cara ao futuro. O galeguismo ourensanista foi posto de relevo polo lembrado profesor Marcos Valcárcel,
cuxo nome, por certo, ostenta dende o pasado xoves o Centro Cultural da Deputación. E foi posto de relevo precisamente o día que recibía o Premio Otero Pedrallo, outorgado pola Xunta de Galicia e as 4 deputacións. Marcos Valcárcel fixo daquela especial fincapé na importancia de que o Partido Popular de Ourense tivese en conta o que fomos para desenvolver unha praxe social adecuada a unha realidade que, por trepidante, necesita solucións de hoxe, día a día, hora a hora, pero que non debe perder nunca a perspectiva do que nos caracteriza e do que nos define. Unha terra, un pobo, unha cultura. En este ano, de Celso Emilio Ferreiro, permítame que remate esta intervención cuns versos deste cidadán onde o mundo se chama Celanova, uns versos de Irmaus. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados, se os nosos sonos son iguales, como a un irmão che falo. Común temos a patria, común a loita ambos. A miña mau che dou, como a un irmão che falo. Beizón, teño dito, moitas gracias. Muchas gracias, don Alberto. Muchas gracias, don José Manuel. Pues hay muchas preguntas, como puede ver, de todos los colores. Si le parece, empezamos por estas. Claudia Valencia dice, una administración, una competencia. Ha dicho usted, ¿qué competencias de las que hasta ahora tiene la Diputación estaría dispuesto a ceder a la Xunta por arriba y a los concellos por abajo? ¿O se trata solo de que los concellos renuncien a competencias propias o sobrevenidas a favor de las diputaciones? ¿Ha hecho usted el cálculo de lo que la Xunta debería pagar a la Diputación de Ourense, de lo que recauda por el IBI y de lo que recibe del IRPF? Rafael Cid, de Televisión Española, dice la reforma competencial que propone implica detraer competencias de la comunidad autónoma. ¿Cree que la Xunta está por la labor? Bueno, moitas gracias. Así, xenéricamente, que, como dixen, a reforma do marco competencial afecta a todas as administracións, afecta aos partidos políticos, e dixen que era unha reforma que debe facerse co máximo consenso posible. Eu creo que todas as administracións estamos de acordo en ter unha lista pechada de competencias, estamos na etapa de renunciar a solapamentos, de renunciar a duplicidades, e penso que si todos nos centramos en competencias propias, ao final quen gaña é quen debe gañar, que é o cidadán recibindo os servizos públicos de maior calidade. En cuanto a cálculo de canto cal é a cantidade que por determinados impostos e demais debería ingresar máis a Deputación, etcétera, etcétera, esos son cálculos que entran no terreno ou na fase seguinte, que é no de proseguir coas conversas ou coas negociacións no senso de ver que competencias corresponden a cada administración. Eso é unha cousa hipotética, posterior e que non está cuantificada neste momento. Rita Penedo, de Europa Press, dice, ¿cree en la fusión de municipios como vía para afrontar la actual situación? ¿Promoverá usted la fusión de ayuntamientos en su provincia? Antón Alonso, de Digital Press, dice, ¿podría definir qué se entiende por pequeños concejos rurales? Y Emilio Fernández, ¿qué piensa de la fusión de ayuntamientos y si cabe en la provincia de Ourense? Bueno, en cuanto á fusión de concellos, eu me manifestei sempre. A fusión é unha cuestión que está aí na legislación e na normativa dende sempre. O último concello en fusionarse en Galicia foi precisamente na provincia de Ourense, Acevedo do Río e Celanova, no ano 68. E nos 30 anos de autonomía, o que houve en Galicia foron segregacións e creacións de novos concellos, un en cada provincia, a Coruña, Pontevedra e Lugo, e non pasou ese movimento en Ourense. Eu creo que a pregunta fundamental debe ser que se persigue cunha fusión? Creo que prestar un mellor servizo ao cidadán, e eu entendo que non é necesario ou obrigatorio a fusión de concellos. Existe, os concellos poden idear ou propoñer esa fusión libremente nestes momentos, e o modelo que eu defendo é da cooperación.
que a Deputación é un ente que pode perfectamente promover esa concertación de servicios na era da intermunicipalidade e facer que eses concellos vexan que existe unha forma de xestionar que non asfixie a propia ou a pequena capacidade de xestión que poden ter algúns pequenos concellos. En canto a que entendo eu por pequenos concellos rurais, pois para min todos os concellos teñen a mesma importancia. Eu presentei outro día o Plan Ourense 92, precisamente 92, porque son 92 os concellos, temos tamén unha entidade local menor que é a de Verán, e todos son igualmente importantes, porque eu creo no discurso das persoas e da población, pero tamén do discurso do territorio. Se un territorio é convintemente defendido e se fan as correspondientes investimentos, gañará en población. Se produce discriminación respecto dun territorio, o peso da poboación diminuirá. Entón, eu penso que non entendo que existan pequenos concellos, para min son todos iguais, e se se vai a un criterio cuantitativo, entendo que a normativa fala de concellos de menos de 20.000 habitantes. Na miña provincia, pois son todos, menos o da capital da provincia. José Precedo, del País, le pregunta qué objetivo se marca el plan de eficiencia de la Diputación, qué evolución aguarda de la deuda y cuánto debe reducir su personal si es que ha pensado en llevar a cabo un adelgazamiento de su plantilla. Alberto Meilán le pregunta de qué hablan y qué quieren los que acusan al PP de no defender a Ourense y que el presidente Feijóo somete a un chantaje a la provincia. ¿Qué le parece que estén diciendo que el plan estratégico que usted promueve es como vender fume? Bueno, empezo por o final, ¿no? Que a oposición diga que ou catalogue calquer iniciativa dun goberno, neste caso dun goberno popular, como vender fume, pois é o que se espera desa oposición, dunha oposición absolutamente irresponsable. Sempre digo que a oposición, o Partido Socialista ou o Bloque na Deputación de Ourense teñen vocación de goberno, sí, pero vocación de goberno bipartito. Ningún deles por si solos sería capaz ou foi capaz no pasado de gañar unhas eleccións e gobernar a nivel provincial. Por as outras preguntas que me formulan en relación ao plan Ourense 92, non é vender fume algún, é anunciar 43 medidas cun cronograma de implantación, dicindo en que mes e en que ano van a ser efectivas, no que digo que a comisión de seguimento a conforman todos os cidadáns ourensáns, porque son públicas. Eu anunciei o 14 de abril, cando coñecín que o Estado non ia aportar financiación para o plan provincial, que a pesar de todo eso, faríamos o plan provincial de obras, elaboraríamos o primeiro plan provincial da historia de servizos sociais na provincia e afrontaríamos a situación derivada do plan de axuste. E anunciei ese 14 de abril que calquera podía aportar solucións a ese plan estratégico e aportacións, fundamentalmente os grupos da oposición. Transcurriron 76 días dende ese anuncio ata que presentei o plan e as aportacións do PSOE e do Bloque foron un folio en blanco polas dúas caras, é dicir, nada. Nin foron a presentación do plan. Estaban convocados todos nun acto público, os deputados do PSOE, e non foron, e ás 2 horas piden unha convocatoria urxente da Xunta de Portavoces para que lles explique o plan, cando habían tido a oportunidade de asistir como calquera ourensán a esa presentación. É a forma de actuar políticamente, os froitos que lles leva dado esa forma de actuar nos últimos 30 anos pois están á vista, é dicir, cero apoio dos ourensáns e que sigan por esa liña, porque o Partido Popular ten ideas, forza e gañas de poñer en práctica todos estes novos proxectos. Ricardo Rodríguez, de la cadena SER. ¿Cómo ha encajado las críticas por la forma en la que ha sucedido a su padre al frente de la Diputación de Ourense? Samuel Casal, en esta misma línea, le pregunta por qué llama la atención no solo en Galicia que la Diputación de Ourense y el Partido Popular en Ourense sea como una monarquía hereditaria. La elección directa de las diputaciones, al mismo tiempo que las municipales que usted ha defendido, no reduciría las posibilidades de manejo por parte de los partidos y, en su caso concreto, no reduciría las posibilidades de usted de ser reelegido? Bueno, en primeiro lugar, eu non dixen que me presentara a reelección na Diputación, o sea que non sei, se partimos dese suposto de feito, pois non estamos avaliando a cuestión con rigor. Eu que digo é que o modelo de Deputación no que eu creo
para que gañen cercanía e legitimidade ao cidadán é que seu presidente e seus deputados provinciais formen parte dunha candidatura dun partido, que se introduza nunha urna e que os cidadáns sepan que elixiron esas persoas para dirixir o goberno da provincia. En canto ás críticas e demais cuestións sobre o procedimento de elección como presidente da Deputación, pois é un procedimento de elección que está contemplado na normativa. Se convoca un pleno para sustituir o anterior presidente e un dos deputados provinciais resulta elixido. Que o millor a algúns lles gustaría que fora elixido de outra formación política, seguro, pero para eso hai unhas eleccións, para eso hai unhas urnas, para eso hai unhas papeletas e para eso hai un rigor e unha credibilidade que deben xulgar os cidadáns a través das propostas que lles fan os partidos políticos. Usted ha dicho que no ha dicho nada todavía de presentarse a la reelección. Monse Castro, del Correo Gallego, dice: ¿se ve usted dentro de algún tiempo optando a liderar el Partido Popular de Galicia o da por cumplidas sus expectativas políticas en la Diputación de Ourense? Benito Iglesias, presidente de la Federación Gallega de Empresas Inmobiliarias, dice: tan solo 4 meses después de su nombramiento como presidente de la Diputación y una vez presentado su plan de gestión, ¿se ve usted como un referente nacional para afrontar las diputaciones, para reflotar las diputaciones? Eu creo que son todos dúas preguntas de ciencia ficción e, como tal, en 117 días o que levo feito pois está aí á vista, non? E as miñas aspiracións políticas están absolutamente colmadas. Eu son un namorado de Ourense, son ourensán por definición, por nacemento e por vocación, e estou neste momento no lugar onde me gustaría estar, porque teño a responsabilidade de gobernar a provincia e teño o apoio dos 14 compañeros meus do grupo do goberno, moitos deles que están aquí e que evidentemente se encargan de decirme todos os días que cousas fago mal para intentar perfeccionar a labor de goberno. Manuel Gutiérrez da Silva, de Radio Nacional de España, le pregunta si puede asegurar usted que los empleados temporales a los que ha rescindido el contrato no volverán a ser contratados más adelante, como pronostica la oposición. José Precedo del País dice: ¿tiene un objetivo y un programa para reducir la deuda? ¿Debe adelgazar la plantilla la Diputación? ¿En cuánto? Sí que hai un objetivo para reducir a débeda. E máis, fixamos que no 2015 a débeda da Deputación se verá reducida nun 15%. Do seu montante actual. Todas as medidas que anunciamos outro día, moitas delas teñen que ver co adelgazamento da administración, co redimensionamento da administración, dende a disolución da Sociedade Urbanística Provincial, Urbourense, a renuncia á xestión directa dos centros ecuestres. E con respecto aos contratados laborais temporais, se nos guiamos por algunhas novas, por exemplo, eu vía unha onte que é millor non salir a desmentir algunhas veces as cousas, porque senón estarías centrado únicamente en desmentir cousas e estarías alonxándote do verdadeiramente necesario que é gobernar a provincia. Onte se publicaba, onte e antronte, que 3 compromisarios dun congreso do partido en Ourense habían sido contratados por este que lles fala, incluso dando nomes e apelidos das persoas. Teño que dicir que nin esas 3 persoas son compromisarios ou foron compromisarios nese congreso, nin esas 3 persoas foron contratados por este presidente. Entón, é moi fácil, é moi doado determinado posicionamento. Outro día lía un libro de Todorov que falaba dos enemigos da democracia, hoxe en día dos enemigos íntimos da democracia, falaba do crecemento exponencial nos últimos anos, do mesianismo, do populismo e tamén do ultraliberalismo, pero tamén facía mención a que algúns medios de comunicación ou uns medios de comunicación antepoñen o impacto mediático á responsabilidade informativa. Eu teñome que dedicar a traballar, teñome que dedicar a gobernar. Evidentemente vai haber un redimensionamento tamén e unha reducción de personal da Diputación. Forma parte dun plan de ordenación dos recursos humanos que presentaremos nunhas semanas, nunhos meses, e dende que eu cheguei ata este momento o personal contratado temporal da Diputación diminuiu nun 14%. Corina Folgado, La Voz de Galicia publica hoy una encuesta de Sondaxe según la cual la inmensa mayoría de los gallegos rechazan el pago de la comida y otros servicios no estrictamente sanitarios en los hospitales gallegos. ¿No le parece que este tipo de medidas puede reducir las posibilidades de una victoria electoral del Partido Popular en las autonómicas gallegas
que se dice que el presidente Feijóo, aquí con nosotros, podría adelantar. ¿Cómo valora que el PSOE y el BNG vayan de la mano en una marcha ayer por las calles de Santiago contra los recortes? ¿Es que se están preparando ya para las elecciones? Bueno, PSOE e BNG van da man con un único obxectivo, que non goberne o Partido Popular e que non acabe maioría absoluta. Eu creo que é o único que teñen en común. Únense, se me permite a expresión, por amor a moqueta, por as ansias de goberno. Eu non recordo, e fun deputado cando estuvemos na oposición, despois de que se xuntaran as dúas forzas que perderon os comicios no 2005, o Partido Socialista e BNG, e todas as iniciativas que daquela facían os grupos parlamentarios do PSOE e o Bloque eran conxuntas, porque eran goberno, porque interesaba. Ahora que volven a ser oposición, como antes no pasado, tamén as iniciativas que presentan van por separado. Na Deputación de Ourense, PSOE e Bloque nunca presentaron unha iniciativa conxuntamente. Entón, que o único que lles una sexa o que un partido político non conte con maioría absoluta, eu creo que dice bastante da credibilidade desas formacións, unhas formacións que lamentablemente para Galicia e afortunadamente para o Partido Popular levan un tempo absolutamente desnortadas. Dunha banda do Bloque Nacionalista Galego, cada fin de semana se vai unha parte ou se escinde unha parte, e de outra, cada fin de semana aparece tamén algunha nova que eu sempre digo que ojalá Pachi Vázquez siga liderando moito tempo o Partido Socialista en Galicia, por interés do Partido Popular. Ahora, para Galicia é nefasto contar con formacións políticas no seu estado actual de forma política. Por cierto, señor Baltar, siquiera a título personal, ¿usted aconsejaría al presidente Núñez Feijóo que adelante las elecciones? O presidente Núñez Feijóo sabe perfectamente o que ten que facer. O leva facendo xa toda a legislatura e sabe perfectamente o que debe facer en calqueira momento. Si fora por puro partidismo electoral, seguramente o hubiera feito fai meses. Pero está para traballar por Galicia, e Galicia é o que nos convoca a todos os que estamos aquí. Se le entiende muy bien a pesar de hablar usted en gallego. Ah, bueno, pues perfecto. Por cierto, señor presidente, si usted quiere hablar sobre algún tema de los que plantea, nosotros estaremos encantados y le escucharemos con mucho respeto. Melchor Gómez dice, ¿cree usted que Novacaixa será metida en el colosal conglomerado nacionalizado de Bankia? Eso es ya lo mejor que puede ocurrir. ¿Qué pudo hacerse y no se hizo para evitar que Galicia perdiera sus cajas de ahorro? Bueno, falar de política bancaria, co que ten evoluído, co que ten pasado nos últimos meses e nos últimos anos, pois é, a lo menos, imprudente, non? Porque falar de política, xa o decía o primeiro ministro laborista inglés no 60, Harold Wilson, que cada semana é moitísimo tempo en política. Pois no caso bancario dos últimos meses e anos, cada minuto, cada hora cambian as circunstancias. E evidentemente pronunciarme sobre ese aspecto sería absolutamente imprudente. O que sí teño que decir é que en Ourense soupemos o que era unha fusión bancaria no seu momento, coa fusión de Caixa Vigo, Caixa Pontevedra e Caixa Ourense, e sabemos perfectamente o que se sufre e as tensións que se producen e finalmente o resultado que tivo para Ourense aquela fusión. Entón eu animo a todos os gobernantes con competencia nesta materia a que fagan todo o que teñan que facer, pero respectando tamén a solvencia e tamén pois a proximidade e o enraizamento de determinadas entidades coa terra onde desenvolven as súas funcións. Rafael Cid, de Televisión Española. ¿Qué puede hacer la Diputación ante la situación de quiebra del concello de Os Blancos, el más grave de los concellos de Galicia? Bueno, pois a Deputación de Ourense non ten competencias normativas nese suposto, pode colaborar como está facendo, de feito, no plan provincial de obras que vimos de aprobar neste pleno desta pasada semana, hai unha inversión prevista para o Concello dos Blancos. Concello dos Blancos que, insisto, é unha illa, non se pode catalogar a xestión municipal por exemplos como ese, porque evidentemente aí pasaron moitas cousas. En todo caso, traballar nun concello como ese con esa situación financeira, que creo que anda por unha débeda de 3 millóns de euros,
para unha población pequena e débedas fundamentalmente coa seguridade social, pois é unha heroicidade e, bueno, pois a lei ten mecanismos suficientes para adoptar unha decisión neste momento que creo que é urxente facela. Le leo esta otra pregunta firmada por una empresa constructora gallega. Dice, en todos los tramos de construcción del AVE del País Vasco hay empresas vascas en las UTEs. ¿Qué piensa usted de que empresas constructoras gallegas medianas queden fuera de las licitaciones por no quererlas las grandes constructoras nacionales? Pois non teño criterio sobre isto. Me imagino que corresponderá a unha política empresarial das empresas grandes e tamén das empresas galegas. Esa política de alianzas a descoñezo non estou votante, polo tanto, prefiro non pronunciarme. Amparo Lemos, ya vamos terminando, ¿por qué, a pesar de la crisis, se resisten tanto los políticos y cargos públicos a abandonar las poltronas? ¿No debería haber ya una catarsis que empezara por la dimisión del presidente del Supremo, por ser motivo de alarma social y síntoma de degradación del Consejo General del Poder Judicial, y seguir después por la dimisión colectiva del Tribunal Constitucional, que su presidente no descarta en unas declaraciones a La Voz de Galicia? ¿Por qué evitar una regeneración? Muchos dicen que aumentaría la mala imagen de España en estos momentos, pero ¿no es peor el escándalo permanente de deterioro de las instituciones españolas? Evidentemente, nesta cuestión teño un pronunciamento similar ao que ten calqueira cidadán. As noticias que vemos ou as que vimos asistindo nos últimos meses pois non son edificantes para o momento democrático e, sobre todo, para unha situación de crise como esta, que o que require tamén é que se dignifiquen e que se potencie e consolide as institucións. Entón, as dimisións son unha cuestión absolutamente personal, é unha renuncia que unha persona en determinado momento ten a ben constatar e, bueno, pois cada un responde do seu e as non dimisións tamén as xulgan os cidadáns, porque tamén comproban a catadura moral e a firmeza, digamos, desas persoas e despois, a hora de votar e a hora de pronunciarse, pois xa contan coa trayectoria daqueles dos que piden a dimisión ou esa renuncia. Muchas gracias, don José Manuel. Muchas gracias, don Alberto. Don Andrés Muntaner, en nombre de las entidades que hacen posible Tribuna Galicia, va a despedir el acto. Gracias, Luis. En primer lugar, agradecer al presidente de la Xunta de Galicia su presencia en este acto para hacer la presentación de José Manuel Baltar, presidente de la Diputación de Ourense. En su intervención, José Manuel Baltar nos expuso sus propuestas para modernizar y adaptar las instituciones provinciales con la idea de conseguir una mejora en el servicio a los ciudadanos. Y a todos ustedes, muchas gracias por asistencia a este acto. Buenos días a todos.